cando empezaba a plantexarme facer o pregón, e comenzaba con ser de agradecidos e ser ben nacidos, de ser nacidos se pode poñer dos lados, non? Xa o comentou antes, por lo tanto, esa parte quero empezar por ela, non? Cando me chamou Margarida para hacerme a proposta, díxenlle sí ao momento. Por qué? Porque eu teño un vínculo importante co Barco de Valdeorras, e o que teño por enriba de todo moita débeda co Barco de Valdeorras, ca comarca, coas xentes, e a partir de agora ca festa do Botelo, non? Entón, despois pasaron unhas horas, eu lle dixen unha frase que lle dixen que cando podía decilo para chulearme, que son moi coruño tamén, o de chulearnos, non? Entón, me dixo que tiña que esperar que pasara, lóxicamente, por un proceso, non? E a medida que iba pasando o tempo, pois íbame encollendo, hasta que me pudo o medo, non? Eu estou acostumbrado a falar en público, é dicir, evidentemente, a un público que lle veo a cara, é dicir, non son un artista como son todos eles, e non son quen de levar esa línea. Me tiña que haber metido un par de viños e non me deu tempo, entón ainda estou, non é coña. Se tuverades todos unha copa da man, pois eu estaría máis tranquilo que Dios, porque aí me sento moi seguro. Pero, polo tanto,